Este é o novo depósito da traída de augas de Antas, executado con unha subvención de 500.000 euros que se lle concede ao Concello a finais da pasada legislatura para tratar de paliar, de subsanar o problema de desabastecemento que estaba tendo a ciudadanía. Temos que recordar que aquí neste Concello botouse anos carretando auga con camións cisterna e entendíase que se estaba perdendo a auga por fisuras do depósito de augas. Acométese, como dicíamos, esta obra, faise un novo depósito, pero non se arranxa como propoñía e como sempre defendemos desde o Bloque Nacionalista Galego de Antas a rede no espazo que hai dende os depósitos de auga hasta os domicilios. Unhas cañerías obsoletas a noso xuicio, xa que son de fibrocemento, son duralita e non soportan a presión da rede, a presión necesaria para que teñan servicio nos pisos máis altos do núcleo urbano e nas zonas máis altas. Remitímonos ás probas, estas dúas fotos que ides ver agora evidencian os rebentóns motivados pola presión, nos que se ve as cañerías duralita e os buratos que evidencian os rebentóns. Fugas de auga como a que se está evidenciando estes días na avenida de Lugo, un pouco máis abaixo do centro médico, na que aquí, sí, ao haber asfalto, podemos comprobar como a auga sale debido a un dos rebentóns da rede. Insistimos, mentras non se solucionen, non se levanten as cañerías, non vai haber solución para os problemas de desabastecemento de Antas de Ulla.